unha reunión do Grupo do Congreso e do Senado do Partido Socialista de Galicia, na que estamos analizando os orzamentos do Estado e na que estamos preparando as enmendas que vamos a presentar ao longo da próxima semana e que van a ter, eu creo que, unha importancia grande para o noso país. Permítanme que diga que a visión xeral que teñen os nosos diputados, que ten o Partido Socialista en Galicia, é que estes orzamentos teñen dúas grandes características. En infraestructuras son uns orzamentos diseñados para non executarse e en políticas sociales son uns orzamentos que recortan drásticamente todos os elementos que dan calidade de vida aos ciudadanos do noso país. Por lo tanto, as enmendas do Partido Socialista de Galicia van a encamiñarse a que estes orzamentos sexan realistas e se podan executar en este ano. Todos os orzamentos de infraestructuras van a levar un grupo de enmendas no que vamos a analizar como se poden invertir estes recursos ao longo do ano 2012. Porque todos os datos técnicos que manexamos significan que todos os datos, todas as partidas de inversións en AVE son inexecutables en cerca de un 80%. De maneira que vamos a tratar de convertir todo eso en orzamentos que podan de verdad quedarse en Galicia en este ano e repercutir en ese ano. En outro orden de infraestructuras, vamos a presentar enmendas singulares en todas as provincias. Permítanme que faga un pequeno recordo. O dique flotante de Ferrol será unha das enmendas que presentemos. Parador de Muxía, acceso por carreteira ao Porto Exterior, terceira ronda, incremento en autovía Lugo-Santiago, infraestructuras de depuración de augas de interés xeral en Galicia, depuradoras de Vigo, Ourense-Santiago, pero, sobre todo, tamén quero resaltarlle un detalle. Vamos facelas cumplindo estrictamente e con todo rigor os límites de estabilidade orzamentaria. Nos creemos que estes orzamentos teñan dous criterios. Realismo, que non sexan uns presupostos ficticios, como plantexan eles, porque técnicamente xa son imposibles de executar. E, sobre todo, que sean de utilidade para os ciudadanos. Non se lle pode, en este momento, retirar a Galicia cerca de 120 millóns de euros para políticas activas de emprego, que é o que nos están retirando. Enmendaremos as políticas activas de emprego, a política de dependencia, axudas que temos que facer de novos recursos para I máis D máis I, partidas para o desarrollo do medio rural, incremento de becas e axudas a cidadáns galegos no exterior. En definitiva, estamos traballando para que as enmendas do Partido Socialista de Galicia lle den a estes orzamentos do Estado algo que non teñen: realismo. Estes son uns orzamentos diseñados para enganar de novo os ciudadanos deste país, dibuixando unhas partidas onde é imposible técnicamente executar aquelas partidas, fundamentalmente de infraestructuras viarias, que todos sabemos que donde se poden executar non poñen partida e donde non se poden executar hinchan as partidas. Curiosamente, sabendo eso, é maior a inversión no ano 2012 que non se pode executar que as de anos posteriores, que é cando eles saben que se pode executar. Estes son uns orzamentos electorales. Son uns orzamentos para poder dicirlle a Galicia que este goberno vai a chegar a outubro, a novembro ou a decembro con os orzamentos que si comprobarán cando se faga o análisis de execución no ano 2013 que era imposible. Por iso que se van a ser os grandes elementos nos que estamos traballando e a finales da semana que ven lle transmitiremos a todos vostedes cada unha das partidas singularizadas para que podamos ter unhas infraestructuras que realmente nos comuniquen ca meseta, que non perdamos un ano en vacío, este ano en vacío que só ten un obxectivo, que o goberno galego poda decir que as macrocifras son boas, pero cando todos os técnicos
xurídicos e administrativos que están analizando os orzamentos saben que son uns orzamentos de imposible execución, sobre todo nas partidas de infraestructuras. Os técnicos están analizando canto se pode executar e non deixaremos escapar de Galicia nin un solo euro caendo na trampa de poñer as partidas onde non son executables. En Galicia temos un tema que é a conexión con Madrid, fundamental, e temos a execución do eixo atlántico. No 2012 hai que destinar o diñeiro a donde se podan executar as partidas, porque está moi fácil. Se ti cargas 700 millóns de euros en un lugar onde non tes nin os proxectos en licitación, estes orzamentos, permítanme que lle recorde unha cousa, non son os orzamentos tradicionales, convencionales, que se aprobaban o 31 de decembro. Estamos no mes de abril, de maneira que eso condiciona clarísimamente o modelo para executalos. Entonces, eles saben perfectamente que non é posible facelo, pero están conseguindo que eso parezca unha imaxe real de que Galicia vai ter esos orzamentos. Nós temos unha estimación que me teñen que tomar con todas as cautelas, non? Non estamos seguros, convencidos, de que no eixo Lubián-Ourense é imposible executar máis de 200 millóns de euros. O sea, que é técnicamente imposible. Técnicamente imposible. Por lo tanto, tamén é certo que estamos traballando en documentar todo eso e cando lle presentemos as enmendas que vamos a presentar, as vamos a presentar acompañadas con informes técnicos que demostren o que estamos dicindo, non? O aliado do goberno catalán é o Partido Popular. Quen ten ese presidente gobernando é o Partido Popular de Cataluña, que lle está dando aire e lle está dando cobertura en todo o que está facendo. Eu espero que o Partido Popular de España non lle dé cobertura á Convergencia en este tipo de declaracións. Pero lle recordo que Convergencia sin o PP non goberna Cataluña, nin ese presidente estaría de presidente. Que son unhas opinións absolutamente negativas e reais, non? É unha visión que, en fin, desde o respeto político é relativo, pero que non comparto para nada. El sabe perfectamente que eso non. Eu pediría a Feijóo algo que el lle acaba de pedir a Conde Roa. Rigor. Rigor. Temos un presidente que está desnortado, está abatido, non? O sea, é incapaz de resolver un solo dos problemas deste país e empeza a ser incapaz de resolver os problemas do seu propio partido, non? Entón, eu creo que o presidente o que ten que asumir é un detalle. Non vale dicir unha cousa e a contraria. Alguén engañou a miles de cidadáns galegos. Alguén enganouno e hai un presidente da Xunta que ten que velar porque esa xente non quede sin os seus recursos. A situación é dramática. E frente a unha situación dramática de miles de homes e mulleres de Galicia que están vendo como todo o que teñen se lle quedou alguén con el, o presidente, inda por encima, os culpabiliza. Entonces, non ten razón o presidente. O presidente ten que reunirse con eles, ten que escoitalos, ten que transmitirlle confianza e dicirlle que de verdade vamos a facer todo o posible. Non mentirlle, como lle mentiu outro día, dicindo, abrí 14 oficinas. O presidente non abriu ningunha oficina. As oficinas de consumo están atendendos. A eles, como a calquera. Rellena este formulario e buenas noches, e nada máis. O presidente ten un problema, non? Ten un problema, e Galicia ten un problema con este presidente, que non está en nada. As preferentes non sabemos nada. Do sistema bancario, financiero, non sabemos nada. De o recorte que estamos tendo en toda a sanidade, eu xa lles anticipo, non? A pregunta que lle vou facer ao presidente nas próximo pleno é moi fácil, non? Como vai afectar o recorte de 10.000 millóns de euros en educación e sanidade aos ciudadanos deste país? Porque me sinto ofendido como galego cando leín hoxe as declaracións do presidente da Xunta de Galicia dicindo que retirando 10.000 millóns de euros millorarán os recursos de Galicia en sanidade. Eso é tacharnos de imbéciles a todos os galegos. Non habrá un solo galego que cando lea eso diga, pero que dices, toda España? Fixes ben que lle digo, non toda Galicia. Toda España está atenta ao alcalde da capital de Santiago e ao presidente da Xunta de Galicia. E cada hora que pasa
sigue estando máis perplexa. Non é un problema do... Ojalá este problema de fora o tuvera co Partido Socialista de Galicia, que conecte calquer cadena de televisión española, calquer emisora de radio, calquer periódico de España, e se verá el ali, a eles é o que lle ten que explicar. E pois eso de pedirlle rigor a Conde Roa, é o que lle pide rigor a él. Ele é o que ten que ter rigor.